Los vecinos de Santa Cruz de Arrabaldo solicitan al Tribunal Superior de Justicia la suspensión o paralización total de las obras del enlace de la autopista Santiago-Ourense. Es decir, reclaman así la ejecución provisional de la sentencia del propio tribunal, que anulaba todos los acuerdos y actos aprobados en su día por la Xunta de Galicia para la construcción del enlace. Los vecinos han convocado una asamblea para mañana a las 8:30 de la tarde en el local de la Asociación San Vittorio de Santa Cruz de Arrabaldo para estudiar los pasos a seguir. Hoy, tanto Alberto Núñez como José Luis Baltar se referían a este asunto. Si non se cumpriron os requisitos de información pública e os requisitos legais, pedimos, por suposto, todas as disculpas do mundo. Pero sí me gustaría decir que se ahora resulta que se está facendo o enlace polo trazado do Partido Popular, e si resulta que había unha serie de plataformas en contra dese enlace movidas polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, a pregunta que cabería facer é por que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego non cambiaron o enlace? Cuando o Partido Popular estaba facendo esas obras, montaban cirios todos os días. E o Partido Socialista e o Bloque apoyándoos. Resulta que agora o Partido Socialista e o Bloque, pois, gobernan en Galicia, pois que lle piden explicacións. Aqueles que estaban a favor diles que te resolvan o problema.